día 9 de abril ás 23:59 minutos. Durante os mesmos, as bandeiras e todos os edificios municipais ondearán a media asta. Segundo, mostrar a condolencia e solidaridade do Pleno de toda a vecindade do Concello de Bolo á familia de Doña Josefa. Terceiro, convocar un minuto de silencio o día 8 de abril ás 12 horas diante da Casa do Concello. Votos a votar. Aprobado. Ahora mesmo, desde o grupo de... Quería ler un manifesto que fixemos dende o noso grupo. Señor Alcalde, membros da Corporación, dende o Grupo do Partido Popular de Bolo, queremos expresar públicamente a nosa firme condena e fonda tristura polo crime machista acontecido pasado domingo na parroquia das Ermitas, onde Josefa, unha veciña do noso concello de 76 anos, foi asesinada presuntamente pola súa parella. Trátase da primeira víctima mortal por violencia de xénero en Galicia neste ano 2025 e tocounos moi de preto, tocounos na alma como sociedade e como institución. Queremos, en primeiro lugar, trasladar o noso máis sentido pesar á familia da víctima e tamén á veciñanza das Ermitas, que está a vivir con dor e incredulidade unha perda que nunca deberá terse producido. Un crime como este non pode pasar sen unha resposta contundente e comprometida por parte de todos os poderes públicos. A violencia machista non entende de lugares, nin de idade, nin de circunstancias. Acontece tamén nos povos pequenos, nos que moitas veces a falta de recursos, o illamento e o medo fan máis difícil que as víctimas poidan dar o paso para pedir axuda. Por iso, dende o Grupo Municipal do Partido Popular do Bolo, reclamamos a implicación decidida e urxente de todas as administracións,